Faga o seu traballo, señor Rueda. Menos insultos e máis gobernar. Se vostede cree que por vir aquí a insultarme se solucionan os problemas das traballadoras e dos traballadores do SAF, primeiro está moi equivocado e segundo, o que nos está demostrando é a súa falta de nivel político. Mulleres que denuncian que en moitas ocasións teñen que sufrir discriminacións, acosos e violencia. Sabe canto cobran? Pois a maioría delas non chegan nin ao salario mínimo interprofesional. Permite que 12.000 mulleres teñan que traballar en condicións de precariedade e cun convenio que leva 13 anos caducado. Os galegos e as galegas teñen que saber, o seu goberno recortoulle 17 millóns de euros a este servizo. O SAF colapsado e o que fai o PP é recortar fondos. Esta é a resposta que vostede lle dá ás traballadoras do SAF que tuveron que ver como unha das súas compañeiras era asasinada brutalmente este verán.